nome da banda Agrupación Musical do Rosal, queremos vos dar as gracias por estar aquí e compartir con nós este día tan especial como é o 30 aniversario da banda. Porque, bueno, cumprir anos sempre é un motivo de celebración e de estar contentos e de alegría, non? Pero cando se trata dunha agrupación, dunha asociación, a cousa cambia e cobra moita maior relevancia e moito máis por peso porque ese traballo é moito máis complicado. Cando me propuseron, bueno, pues pedinlle, quería saber un poquinho máis ou menos iba a trayectoria da banda a través das redes sociais, a través das noticias, dos amigos que tamén me contan, pero quería saber un poquinho máis e pedinlle o currículum da banda. O sea, está en 3 follas, non? Pero a mí faltábame algo, un poquinho máis, porque eu creo que hai cousas que non se poden plasmar nun papel, nunhas follas. Os 30 anos dunha banda non caben aí. Por iso que eu creo que hoxe é o día de facer reconto de todo. Reconto de como foi eses comezos e como chegamos ata aquí. En la localidad de Pías, Ayuntamiento de Rosal, provincia de Pontevedra, el 26 de noviembre de 1983, se reúnen las personas que al margen se expresan con la finalidad de constituir la asociación denominada Agrupación Musical del Rosal, y este fin han adaptado los siguientes acuerdos: constituir la asociación, aprobar los estatutos y nomear a xunta directiva. Cal foi o obstáculo máis grande que quizás atopastes no camiño, no traxecto de conseguir a banda? Non hubo ningún, porque a xente apoiaba. O que acabo de decir antes. Pero... non conseguir dinheiro. É un tipo de eugamía. Tenemos atrás unha empresa que apoiou moito. Cuando debes falar. Hai que falar outro día de que a xente deu dinheiro. O sea que eu buscaba dinheiro por que fora, que non sei como tiña cara de andar aquí. O momento de... Bueno, pues o momento que vos den máis alegría, máis satisfacción de decir, bueno, pues conseguimos a banda. Os premios todos que se ganamos, porque ganamos nesa época que empezamos a ir aos certámenes, conseguimos ganarnos casi todos. E logo ainda ganamos o premio a crítica que nadie se acorda dele, que foi un premio que daba o Ayuntamiento de Vigo, e a nos demos por pouco tempo. Hai 30 anos, pregunto eu, bueno, pregunto con todo cariño, que non me parece de mal. Non había algunha modista, algún sastre en a Guardia, no Rosal? Mira que tiñamos que ir a Portugal, cruzar na Jamela, e despois ademais era, bueno, aquí lle toca hoxe. No, Jamela cantos coi? 6. Bueno, pois hoxe toca, fulano.